O edificio integral de loita contra o lume de Toén foi unha iniciativa da Consellería de Medio Rural que naceu ca idea de converterse nun lugar antiincendios de referencia a nivel europeo. Neste espazo prepáranse os profesionais teórica e prácticamente. Todas as instalacións en simulacións de incendios, en manexo de fogo técnico. Todo o recinto ten case 35 hectáreas de terreno e, ademais de utilizar os dous circuitos, o de entrenamento de persoas e o de bombeiros forestais e o de vehículos 4x4, pois no resto das instalacións tamén se realizan sobre todo simulacros, preparación de lumes de interface urbano-forestal, etc. Estamos recibindo persoal de outros organismos e de outros países incluso. Este ano estuvo aquí a Unidade Militar de Emerxencias recibindo formación nas aulas pola mañá e pola tarde realizando prácticas nos nosos circuitos. Houve xa un grupo de bombeiros estonios que veu unha avanzadilla para preparar a visita, pero que van a estar 15 días durante o mes de agosto e que tamén teñen programado realizar nas aulas unha preparación teórica e despois unha preparación práctica no resto das instalacións, e que en xeral, cando veñen, quedan sobre todo sorprendidos do circuito todoterreno. Estas pistas serven para que adestren vehículos todoterreo e motobombas. Ocupan toda a superficie do antigo psiquiátrico cunha lonxitude de 1421 metros. Nelas hai diferentes obstáculos, un área de lavado para vehículos, un circuito iluminado e unha pista de 1 kilómetro para práctica coa posibilidade de xerar incendios simulados. Hoxe en día o Servizo de Incendios traballa con varias aplicacións informáticas, polo que o persoal todo, tanto de campo como de oficina, este formado continuamente e actualizado nos procedementos e nas aplicacións, pois resulta fundamental. Moitas da formación que se dá no servizo ten unha parte presencial e unha parte online. Temos actividades tanto teóricas como prácticas. Entonces, a aula de informática resulta fundamental para acoller a parte de presencial das distintas aplicacións. A aplicación que se emprega na xestión de incendios en Galicia é Xeocode, onde se integran todos os recursos. Pero ademais hai unha rede de cámaras de vixiancia en distintos puntos da provincia.